rebeldía. Para toda a xente que escoita xa chegou un novo día. Hoxe comezamos aquí unha semana que continuará tamén para a semana que ven de peches en distintas localidades do país. Hoxe estou aquí no CEIP Concepción Arenal da Coruña con compañeiros e compañeiras que viñeron a pecharse hoxe no centro para reivindicar unha mellora nos seus dereitos, para reivindicar máis profesorado, menos ratios, menos horario lectivo, e aquí imos a pasar a noite de hoxe debatindo e analizando a situación que ten o ensino público galego e tamén facendo material reivindicativo. Actos para sociabilizar o problema, para que as familias, para que o alumnado e para que todo o profesorado expoña a problemática que ten o ensino público, e a Consellería nos escoite, a Consellería escoite, vexa que non somos 4 os que estamos protestando pola situación do ensino público, senón que toda a comunidade educativa galega que está reclamando un cambio nas políticas que está levando o Partido Popular, que precisamos que Román nos atenda e escoite as nosas reivindicacións. Eu o que quero é ver o mundo arder, nada que perder. Eu o que quero é ver o mundo arder. Atender a diversidade significa dotar aos centros educativos de máis profesorado en xeral para poder facer apoios e desdobres. Necesitamos máis profesorado especialista como PTs, AELs ou orientadores que non poden estar atendendo centros educativos con preto de 1000 alumnos. Necesitamos volver ao horario lectivo que tiñamos, ás 18 horas en secundaria e ás 21 horas en primaria, porque queremos dar clase, pero tamén queremos preparar as aulas, queremos facer traballos, queremos atender as coordinacións. Necesitamos ratios nas aulas máis pequenas para poder atender o alumnado con máis calidade. E necesitamos eliminar burocracia inútil que nos está abafando. Para eso hai que eliminar burocracia, pero tamén hai que poñer persoal administrativo nos centros, como tamén persoal auxiliar coidador para axudarnos nesa atención á diversidade. Quero ver o mundo arder, non retroceder. Sabes que xuntas son... Román, aquí estamos, toda a comunidade educativa pechada en moitas localidades para que nos atendas, para que nos escoites, para que por fin teñas como prioridade a atención á diversidade e a recuperación de dereitos laborais que o profesorado estivo perdendo todos estes anos, e para que apostes por un ensino público e de calidade. Así que vamos a seguir pechándonos nos centros educativos hoxe, mañán, pasado e a semana que ven. Mundo arder.